e a todas. Hoxe imos explicar os pronomes persoais, que son unha categoría bastante complexa, tanto dende o punto de vista sintáctico como dende o punto de vista semántico. Aquí tedes o esquema cos pronomes que temos en galego. Os pronomes divídense, como vedes, en dous bloques, os pronomes átonos e os pronomes tónicos. Os pronomes tónicos divídense a súa vez, digamos que, en tres grupos. Estes, que son os básicos, os que estudamos dende que imos incluso en primaria, son eu, ti, el. Lembrade que el en galego non leva acento. Nós, nosotros, vós, vosotros, eles, elas. Fixadevos que nós, por exemplo, en Ourense non distinguimos nós de nosotros, porque só temos nós, igual que só temos vós e non vosotros. Pero en determinadas zonas de Galicia, no norte, sí que fan esta diferenza entre estas dúas formas. Ben, en realidade, entre estas 4 formas. Nós fai alusión a un grupo moito máis amplo e nosotros fai alusión a un grupo moito máis reducido dentro do nós. Igual pasa con vós e vosotros. Vós é un grupo moito máis amplo e vosotros é un grupo máis pequeniño dentro do vós. A nivel sintáctico, estas formas, as que eu lle chamo as básicas, porque son, xa digo, as que primeiro se aprenden, poden desempeñar a función de suxeito e atributo. Despois temos outro segundo bloque dentro das formas tónicas que está formado por ti, si e min. Deixarevos unha pista na aula virtual para que vos sexa máis doado memorizalos. E un terceiro bloque é o que está formado co pronome persoal no que vai xa dentro incrustado a preposición con. E fixadevos, son comigo, que non é conmigo en galego, só ten un M. Ese M acabou, digamos, absorbendo o N anterior, contigo, consigo, connosco, aquí sí que é con 2 Ns, e convosco. Ben, estes que función sintáctica desempeñan a serie ENI, como ás veces lle chamo eu, desempeñan a función de termo da frase preposicional. Por exemplo, díxomo a min. Ese a min sería unha frase preposicional, vale? A parte, aquí desempeña a función de complemento indirecto. Se vos fixades, esa frase preposicional, como xa vimos, ten dúas partes, dúas polas, enlace e termo, ou dúas caixas. É igual. O enlace sería a preposición a e no termo sairía o pronome persoal, que sería min. É dicir, estes desempeñan a función de termo dunha frase preposicional. E estes, os do terceiro bloque, funcionan como complemento circunstancial de compañía. Por exemplo, está comigo, está contigo, está connosco, etc. Ben, e despois temos os pronomes átonos. Por que diferenciamos entre pronomes tónicos e pronomes átonos? Por unha razón moi simple. Os pronomes tónicos teñen moitísima forza, vale? Teñen moita tonicidade. Entón, para que vos acordedes, son capaces de contestar a unha pregunta sen necesidade de ir cun verbo. En cambio, os pronomes átonos non teñen esa tonicidade, esa forza, e entón non son, por exemplo, capaces de aparecer na resposta a unha pregunta, ou deberíamos xeralizar máis, non son capaces de aparecer sen un verbo. Necesitan desa tonicidade do verbo para poder existir. Para que o vexades, eu podo facer unha pregunta do tipo: con quen vas á festa? Contigo. Non necesitamos un verbo na resposta nesa resposta, pero en cambio eu non podo responder unha pregunta só con me, con te, con se, etc. Necesito sempre dun verbo porque precisan desa tonicidade, por iso se chaman átonos. Cales son os pronomes átonos? Tamén vos deixo unha pista, pero xa sabedes vos a famosa fraseciña. Os pronomes átonos son o me, o te, o se, o che, o lle, a lana, masculino, o lono, ten plural, os lonos, as lanas, nós e vós, vale? Me para a primeira persoa, te para a segunda persoa, se para a terceira, che para a segunda, lle para a terceira, a, la ou na, o, lo, no ou os seus plurais para a terceira, nós para a cuarta e vós para a quinta persoa.
Que función sintáctica desempeñan os átonos? Ben, a ver, aquí distinguimos entre pronomes átonos dativos e acusativos. O dativo, na maior parte dos casos, equivale a un complemento indirecto, é dicir, que a maior parte dos casos os pronomes de dativo desempeñan a función de complemento indirecto. E os de acusativo, na maior parte dos casos, desempeñan a función de complemento directo. Puxen estes asteriscos porque, no caso dos dativos, recordade que temos o dativo de solidariedade, que tamén explicarei noutro tutorial, e o dativo de interese, hai outros, o dativo posesivo, pero nestes vámonos parar dun xeito máis especial. Estes non desempeñan a función de complementos indirectos, pero no resto dos casos, sí. O que farei no seguinte tutorial será explicarvos cuáles funcionan como complemento directo e cuáles funcionan como complemento indirecto. Pero, en principio, estes son os pronomes persoais que temos. O especial vai ser a que fagamos dos pronomes tónicos de primeira persoa eu e min. Sintácticamente, eu sempre é suxeito ou atributo, e min é o termo da frase preposicional. Os dous se poden usar coas preposicións entre e ata, pero a diferenza semántica fai que se use un e non o outro. Fixámonos nunha oración como cociñamos entre ti e eu. Aquí usamos eu, porque ten un valor sumativo. Pero nunha oración como senta entre ti e min, entón usamos min. Por qué? Porque aquí hai un valor excluinte. Fora ti, fora min, aquí vou eu no medio, vale? Como apartando a un e a outro. Ese valor excluinte fai que nestes contextos se use min. Que pasa coa preposición ata? Que tamén podemos combinala con eu e con min. Pero, coidado, hai un cambio semántico de usar un a usar outro. Ata eu lle dei un beixo. Aquí ten un valor enfático, vale? Incluso eu lle dei un beixo. Entón, neses casos, usamos o pronome eu, vale? En cambio, camiña ata min. Vedes aquí que non podo decir eu. Por qué? Porque semánticamente ten outro valor moi distinto ao anterior. Ten un valor como espacial, vale? Entón, non confundir. E xa vimos todos os pronomes tónicos e átonos, pero imos volver aos pronomes tónicos porque vou comentar unha particularidade que ten o pronome de terceira persoa, el. E non vale ela, ten que ir en masculino. Ás veces, este pronome non se refire a P3, senón que ten un valor pleonástico. Vai marcando, enfatizando algo. Por exemplo, el ves o domingo. Fixadevos que el non é o suxeito de ves, que entalca ves, con aberta, que quede claro. Porque o suxeito de ves sería unha P2, ti. Entón, que fai aí ese el? Pois está enfatizando que esa oración é unha oración interrogativa. Tamén pode aparecer apoiando a un suxeito, e entón podemos decir el, eu, iría se me invitases. Soa fatal, pero é totalmente correcto en galego. Certo é que estes usos están cada vez desaparecendo máis, vale? E incluso pode aparecer en oracións impersoais que non teñen suxeito e entón entra aquí en xogo este el, que, insisto, non se refire a unha terceira persoa. Por exemplo, el chove, el neva, el vai sol. E non esquezades o pronome persoal tónico de cortesía vostede, co seu plural vostedes. E unha cousa, unha curiosidade. Sabíades que este pronome podía ser sustituído polo pronome persoal tónico de terceira persoa, el, neutralizado en singular e en masculino? Póñovos un exemplo. Un camarero achégase a unha mesa. Hai un cliente esperando a ser servido e el, en vez de decirlle «Vostede quere algo?», pois podería decirlle «El quere algo». Sí, como estades oindo, e sería moi correcto. El igual a vostede, en masculino e en singular.